froito do amor é a batata, o único froito do amor, hey, é a batata, por favor. Moi bons días, familia! Como estamos? Espera que encendo esta historia. Espera que encendemos o forno. Aceito 80 graus. Onde está o calor convencional? Moito me gusta esta palabra. Calor convencional. Eso que é? Convención. Vamos, Palón, como estás? Oh, veña, imos facer unha receita de forno. Sí, señor. É unha receita como di a canción que falaba da banana, pero eu falo da batata. Da pataca doce, porque hoxe temos unha pataca doce, unha batata que imos fornear e que imos rechear e meterlle unha zargallada ben bonita con ben de verduras que temos por aquí. Así que xa veredes como é unha forma de comer unha batata diferente, pero a min das miñas favoritas, porque a batata no forno é o mellor que pode pasar na túa vida. Ten así como un doce perfecto, vale? E de feito, cando están no seu punto, empezan a sacar como un pequeno almíbar. Así unha historia rara, pingueirar, unha especie de azucre que flipades. Mirad o que temos por aquí, rapidamente que empezamos a cociñar e xa veredes que receita tan maravillosa. Por aquí, unha peituguiña de polo. Podría ser algo de peixe tamén, cualquera carne. De verdad, podría ser tamén que non fose carne, vale? Simplemente con verduras. Podemos argallar calquera historia. Temos un pouco de queixo feta por aquí. Temos aquí estes feixos verdes, vale? Temos un pouco desa pataca doce que imos enfornar directamente. Temos allo, temos os copos de chile en pó. Temos por aquí tamén este limón, temos a cabaciña, un pouco de perexil, temos varios pementos que tamén poderemos xogar con outras verduras, neste caso amarelo e vermello, e para decorar, para encher, para meter un pouco de gusto así, e un toque ácido que ten ese yogur cremoso, xa veredes que salsa bonita imos facer con el. Pataca doce rechea. Ollo piollo que receita doxe, que ainda estou xa pensando e salivando. Como estás, Lidia? Moi bons días. Bos días, Iván. Que tal? Desnamorado hoxe ou que? O único froito do amor é a batata. É que mira, di miña irmá, que non son capaz de cantar unha canción o dereito. Sen tuneala. Sí, digo eu, non? Pero non, eu non quero tuneala, o que pasa é que son tan creativo, Lidia, tan creativo, son tan así, tan poeta, que lle meto palabras das miñas, que non me acordo dunha letra inteira, macho. Pero mira, pasa que hai moita xente co refráns, sabes que hai xente que tunea os refráns. Home, sí. Moita xente comeza cun refrán e remata con outro. Exactamente, amanece moi temprano, pouco ladrador, algo así, non? Exacto. Mira, escoita, eu digo en serio, recordo que de pequeno, cando me compraron un Wallman, un Wallman. Bueno, que sabes que pronunciado ben non é Wallman. Como é? Que nos falamos mal, nós todos. Como é? Dixerme un día, a profesora de inglés dixome que Wallman, eso de Wallman, é Walkman, ou algo así. Walkman. Algo así. Walkman é o home do walk. Eso tamén podo ser eu. É como o Bisvaporú, sabes como se di Bisvaporú? Como se di? Bix Paper Up. Bueno, escoita. Que saibades. Sí, vale, Falamos tamén si di Wi-Fi, pero aquí nin Dios di Wi-Fi, pues di Wi-Fi. Si viaxas polo mundo e dis Wi-Fi, ninguén te entende. Eso é verdad, pois xa me pasou. Nin sequera en países de habla hispana. Xa me pasou esa historia. Mira, como é o Wi-Fi? Eso que é Wi-Fi? Wi-Fi. Madre miña, mira. Temos que aprender. Isto é importante. Eu non coñezo ningunha canción do principio ao final non a coñezo, pero cantar canto as todas, esta vai moi ben. O único froito do amor é a batata. E eu estou namorado da receita doxe, namorado dos teus consellos tamén, e de moitas máis cousas, pero sobre todo da vida. Estou namorado da vida, estou en serio. Xa sabía eu que hoxe viña así. Pero o certo é que eu estou en San Valentín todos os días, amiga. Todos os días, pero hoxe que a receita hai de flipar, porque mirade, a batata, vale, a pataca doce, que xa cada vez é máis coñecida, aquí isto é certo, para min é, se che digo a verdad, culinariamente ou falando, a nivel sabor, é duns acontecementos de fai uns anos para aquí que máis me enamorou. E aí vou en serio. Estaba falando cun compañeiro antes que a primeira vez que a comín eu, creo que non se vía moito por aquí, foi nunha formación en Barcelona, e comíamos, estábamos facendo tal, e puxéronma ao forno, comín facer hoxe. É verdad que non se encheron, vale? Hoxe eu vou facer como vou tunear aquela receita, pero directamente así. Así, estas están lavadiñas, vale? Teño por aquí, xa veredes, teño por aquí unha fonte, e o único que vou levar é este traballo. Isto que vou facer, nin sal,
nin aceite, nin historias. A propia humidade, o propio almíbar que ten, eses almidós que enteño que terá tamén, que ahora che preguntarei, porque teño hasta escoitado que é mellor que a pataca, non? Pero o certo é que fritida, en chips, En puré. cocida, en puré, con tal, moitísimas En maneiras sobremesas. para poder facer, pois máis ou menos igual que unha pataca, non? Pero sobre todo, para min, o forno, esta elaboración fai que a pataca teña moitísimo máis sabor. Na casa, por favor, mirade, 40 minutiños, vale? Non máis. Home, depende, se tes a veces hai patacas doces así, vale? Ou se máis pequena tamén. Hai xente que se a metes na brasa, igual que unha pataca, pois podela envolver en papel de aluminio e tamén vai para dentro. Cando estás facendo un churrasco, métela ali e ti non sabes como sabe isto, amigo. Bueno, dille a xente que meta batata no churrasco. Vaime matar. Van- Faime caso. Que te vai caer. Faime caso. Ti pos aí un zanquiño de polo. Pos aí a tira de costela. Pos aí un cacho ben de tenreira que sempre meten uns chourizos. E vai caendo aí esa graxiña, ti estás aí co teu historia, co teu vermú, co teu vaso de auga, daime igual, e de repente pos isto aí nunha brasa. Acórdate, porque fai como un pate, ahora vímolo ver. Vale, eu o que fago directamente, polo tanto, é irmo ao forno con esta elaboración así, tal cual está a 180 graus. Sempre digo o mesmo, isto é moi importante, o teu forno pode ser diferente, máis potente, menos potente. Tes que, bueno, collerlle o seu tino. Pero este tipo de elaboracións, sinceramente, é bastante, como che diría eu, agradecida. Por qué? Porque ti tes 40 minutos esa batata no forno, e pode que este xa lista, pero se está a 50 non lle pasa nada. Se está unha horiña, tampouco pasaría nada, non se pasa, non chega de repente 20 minutos máis, morreu, non morreu o conto. Noutras elaboracións sí, nunha bica, estás facendo unha bica, de repente pasaste, encoira moito, calquer cousa, sécase, crece demais, ou queda crúa, tal. Non, neste caso, o propio caparazón, que hai veces que hai xente que pincha ou non, eu se vexo que tal, pois pode meter tamén un palilliño, un mondadentes, un par de pinchazos, e temos pa diante. Pero así, desa maneira, na súa propia casca vaise facer absolutamente todo e vai quedar maravillosa. Non sei que lle pasa, que sigue sacando sabores para arriba. Así que eu vou poñer cas verduras, vale? Que ao final, hoxe, tamén, buscando un pouco moitas cousas que me dis, que estaba falando, acordeime de ti, nada máis presentando os ingredientes, porque dixen, bom, temos unha peituga de polo, vale, pero podría ser un peixe ou calquer outra cosa que non sexa proteína animal. Un ovo tamén valería, pero tamén uns garabanzos, unhas lentellas, tal, que se fai moito este tipo de ensaladas ahora con lentellas, e tamén valería perfectamente para cun toque dese yogur que ímos meter hoxe, ou cunha vinagreta que fixéramos, tamén valería como receita. Pero nada, o primeiro que che quería preguntar é certo, isto que escoitei eu de que a batata ten propiedades inda por riba da pataca, que os almidóns son mellores, tal. Isto de mellor ou peor normalmente non é moi bonito, non? Claro, Pero sabes que como pasa? a historia? Se comparamos, podemos atopar diferencias. Outra Vale. cosa é que esas diferenzas sexan significativas. Vale, Porque gústame, diferentes, pero non ten por que, mellor pa qué, non? Claro, Vale. porque se lanzamos o titular a batata, porque a xente quédase cos titulares case sempre, non? E se decimos o titular, a batata é mellor que a pataca. Bueno, é mellor nalgúnas cousas, pero a diferencia é pequena. E non Claro. quere dicir que a batata teña superpropiedades, sexa un alimento moi denso nutricionalmente, non? Pero se comparamos con outro semellante, podemos dir, vale, a batata sae gañando. Entonces, imos a comentar a composición da batata e as diferencias ca pataca. Vale, pues eso interésame, porque, pero isto digo cho non porque tal, creo que ni lino, pero tamén alguén que me dicía como que hai veces que din, imagínate, a banana é mellor co plátano, non en plan, porque por tema de fósforo tal. Igualmente teño lido que a banana tiña máis cousas doutra movida, o que acabas de dicir, que complementan unha cousa ca outra, Pero que non? ao final comer froito é bo. Se lanzamos ese titular, hai xente que o mellor gustalle máis o plátano e deixa de comer plátano porque asume o plátano é malo, non? Vale. Porque somos Totalmente. moi de pensamento dicotómico, non? Totalmente, sí, a máis gústanos. Gústanos O rollo de quitar pa un lado e pa outro, que engaña, non? Exactamente. Claro. Bueno, entonces, diferencias entre pataca e tal, vale. A batata, bueno, primeiro, ambos alimentos son ricos en amidón, vale? Vale, exactamente, eso. Un componente enerxético, non? Azúcares apenas teñen nin a batata nin a pataca. Sí, que a veces a pataca dice ten moitísimo tal azúcar, nada. Ou ás veces o propio nome pataca doce pode nos dar a sensación de que é rica en azúcares. No, son baixas en azúcares ambas. Vale, vale. O índice glicémico é baixo ou medio, dependendo un pouco da cantidade e do xeito de cociñarse. Vale. Pero non hai grandes diferencias ca pataca nese sentido. Perfecto. As persoas de feito que teñen diabetes poden incluir a batata. O que teñen que ter en conta é sempre o que dicimos, incorporar alimentos ricos en fibra,
como as verduras, como unha boa proporción vegetal xunto ca batata. Como fío, Como fío, vale, perfecto. Isto é importante, o da fibra, Recordo un segundiño para a xente que tal, que isto interesa. O índice glucémico, que moitas veces falamos, a veces deixamos outra vez, que será índice glucémico? Ao final é como a cantidade de azúcar que pode ter ese alimento, non é azúcar, non é azúcar branco, que moitas veces falamos. Mais que a cantidade de azúcar é canto de rápido vai a elevar a glicemia despois de inxerido ese azúcar. Aí o temos, pero se empollemos fibra, como dicimos, ralentizamos, non é como, inda que teñas un índice moi arriba e nós metemos un pouco desta historia e empezamos a baixar, que me parece super interesante, vale? E de feito, estábamos a falar de que a fibra pode nos axudar un pouco a eso, diferentes alimentos, pero que estes alimentos en sí xa non teñen moito índice glucémico, non? Non teñen alto. A batata ten, se comparamos comparativamente, chisco máis de azúcares naturalmente presentes, pero tamén ten chisco máis de fibra. Ajá, vale. Polo tanto, o índice glicémico queda semellante, non? Por ese motivo. A principal diferenza, onde sí se diferenzan moitísimo, é que a batata ten moita betacaroteno, vitamina A. Ajá. Que, de feito, o betacaroteno é que lle dá esa cor alaranxada. Vale. E o betacaroteno é un antioxidante. Hai unha batata que se ve por aí que tamén é branca. E hai morada tamén. Vale, é branca tamén, o sea, que dicir, ten un sabor tamén un pouco máis doce que a pataca, síguese parecendo moitísimo, sigue sendo un tubérculo, evidentemente, pero é branca por dentro. Xa podemos encontrar tamén, aunque é verdad que nos supermercados por aquí encontrase moito máis a laranxa, que como esta, vale? Sí, que, perdón, pero para xente que empeza a mirar tal, diferenzas, non? Como a pataca amarela, pataca máis branca, pataca agria, pataca violeta, hai moitísimos tal. Bueno, pois con cas batatas tamén pasa. Seguimos logo. Hai tamén a batata morada, que sería rico en antocianinas, que é outro antioxidante. Antocianinas. É que macho, a ver, Lidia. Son antioxidantes. Pero que tes unhos palabras na boca, non sei como te acordas, é como as cancións. Eu inventaría tamén. Eu se fora ela, a mí non nacían. Poñome así e poñome a dicir eso, mira, está. o mellor estou inventando, e como non sabes... Bueno, non creo que inventes. No, mira, nese sentido sei que eres ben profesional. Non me enganas. Bueno, pois esa é a principal diferenza, porque a nivel enerxético, a nivel cantidade de amidón, a nivel cantidade de azúcares, cantidade de fibra, é moi semellante. A principal diferenza está na presenza de betacarotenos, que é moi alta na batata e ten cero a pataca. Vale, perfecto. Agora, é un alimento super concentrado en nutrientes? Tampouco. Ajá. Tampouco. Vale, o sea, é un alimento que pero enerxéticamente ben. Sí, vale. É un alimento que pode formar parte do noso prato, xunto con as nosas verduras, con os alimentos ricos en proteína, non? Pois xa animal ou vegetal. Vale. Estaría no mesmo grupo pois que a pataca, que a pasta, que o arroz integral, que a quinoa, non? Meteríamoslo nese grupo de alimentos. Vale, pero que teñen que estar presentes, porque moitas veces falamos, non son a nivel nutrientes o mellor do mellor, pero teñen que estar tamén algo que hai que quitar. Configurando no prato. Vale, importante isto tamén sabelo, vale, gústame, ben. Non é moi enerxético, estamos a falar de que unha pataca, unha batata pode ter un valor enerxético de unhas 80 kilocalorías cada 100 gramos. Sigue sendo un porcentaxe de auga alto, nun alimento moi enerxético que hai que evitar e que hai que quitar. Vale, perfecto, xa está. Complementar con vegetais. Falabas antes unha cousa que me parece interesante, que eu moitas veces non acabo de comprender moi ben, non que non acabo de comprender, non sei cal é a mellor. Dicías que depende como se faga, entendo que non é como manteiga tal. Por exemplo, entendo que o que te refires, a ver se non me equivoco. Se eu, por exemplo, vou a fritir unha batata, vai coller máis aceite, será un pouco máis calórica. Ou se coza a vapor ou tal. Ou se, por exemplo, se agora, como estou facendo sen poñer nada, aquí alcanza máis calorías e máis enerxética, é peor que se a cozo? Non ten que ver co valor enerxético, Digo, si, a cantidad de aceite, si botas aceite ou non, si. Quero dicir, a bataca, sobre todo en persoas con diabetes ou con resistencia a insulina, refíramos especialmente, poboacións especiais neste caso, sí. Pode disminuir ou baixar o índice glicémico, pero tampouco é unha cousa super significativa. Vale. Pois, por exemplo, o forno é lixeiramente máis alto que o vapor, por exemplo. O sea, o forno faría que subir un pouco o azúcar, non? O índice glicémico é lixeiramente máis alto que o vapor, pero non quería decir isto porque ao final non é relevante se iso vai acompañado con verduras e con proteína, que son dúas sustancias que axudan a disminuir ese índice glicémico. Aquí non sabemos xa que a forma de cociñar ten algo de significativo, pero o máis importante é o que acompaña ese prato. Eu, como sempre dicía, hai xente do teu gremio que fala
fala das cores do prato e que fala tamén de como montar un prato e moitas veces, en vez de dicir isto non, isto sí, plan, monta un prato que teña un pouco de todo, non? No que, pois, prevaleza as verduras, os temas de fibras e tal. E moitas veces isto é o que pasa. Nos hoxe estamos a facer un prato, para min, super gustoso, que neste caso, que estamos a xogar un pouco con esa batata, que sí que é certo que vai levar 40 minutos no forno, pero que podemos aproveitar tamén, aproveito aquí para dicir que podemos meter máis cousas no forno, que é moi importante, dicir, eu vou empregar o forno, pois tamén podo quentar outra cousa por aí, facer un flan, un bizcochiño, ou, por exemplo, asar unhas verduras, que neste caso eu, como quero facer unha historia, hoxe vou facer unha cousa, seguramente non entendades como estou afiando eu moitas veces, pero mira, miña irmá, por exemplo, non lle gusta o pemento. Di que o seu sabor non é algo que lle encante, non? E moitas veces eu teño dito vos a vos, vale, que o pemento é certo que ten un sabor bastante invasivo, que hai que ter cuidado, por exemplo, pois nos guisos, se nos pasamos de cantidades ou tal. Vale, ata aí todos tranquilos e de verdad. Vou subir un pouco o lume que quero que ferva aquí. Pero eu saquei unha vaporeira hoxe. Vale? E dirás ti, pero hostia, non vai facer un wok, un rustrido. Sí, vou facer un wok. Pero que vou facer primeiro? Vale, vou meter este pemento máis estes feixós verdes nunha cocción ao vapor. Vale, cocción ao vapor, que ademais non vai tocar auga, os sabores van a estar aí totalmente, pero voulle quitar certa poder, vale, palatal a este pemento, porque esa pequena cocción, despois vou acabar rustrindo, vai quedar super crocante, exactamente igual, pero non vai poder tanto este tal. Poderías escaldar? Poderías escaldar sen problema ningún. E moitas veces falo de escaldar, cando falamos de escaldar na casa, sempre falamos de como máximo 2 minutos. Unha cousa é tamén blanquexar, que se pode dicir, que son 30 segundos, mete sal, pero despois escaldar é que ferva, que rompa, ferver outra vez e sacar directamente. Pero esa cousa que lle faz xa lle quita bastante sabor. Por eso, a veces que Lidia nos di, mira, é que claro, é que os nutrientes ou tal, cando a auga pasa por un pemento xa lle quita cousas. Pois teñe que quitar, porque tamén lle quita sabor. Vale, se pensamos un pouco neso, eu empezo a dizer, pero eu o que vou facer é algo tan sinxelo como meter isto nesa vaporeira, darlle unha cocción de vapor de 3 minutos, 4 minutos, non máis, xunto con todas estas verduriñas. Neste caso, mirad o que vou facer, vou trillar tamén, porque claro, vamos facer neste caso un recheo, unha zaragallada. Se fago unha xudía moi grande, non tería moito sentido. Por lo tanto, eu o que fago son cachiños así, que despois podamos meter ca culler directamente dentro da batata esa, e ides ver o sinxelo que vai ser toda esta elaboración. Pero sobre todo o que vos dicía, que tedes na casa xente que non lle gusta o pemento, metedelle unha pequena cocción ao vapor, facede un escaldado, se queredes, a min dame un pouco igual. Eu esta vaporeira, mirade, non se pode rentabilizar máis. Porque fago de todo. E se queres quentar un pouco de peixe tamén, pero a veces que tes así, e sobre todo isto, mirade, que xa está a ferver, sobre todo isto, vou poñer aquí, a cantidade de auga para facer o vapor é un cu. Polo tanto, isto ferve de contado, gasto menos enerxía, gasto menos auga. Eu creo que é un win-win, como llaman? Sí. Win-win, non? Sí. Gañar e gañar. Mira, pois aquí o que facemos é o seguinte, acabamos de cortar estes feixós, vale? Eu chamolle feixós, chamolle xudías, chamolle de todo, porque realmente na miña casa toda a vida foron xudías, pero parece que di feixós, moito mellor. Vale, e agora, o que fago eu é o seguinte, mirade, meto a verduriña toda por aquí. Estes feixós están brandiños, están perfectamente tal. Cuidado, porque sabedes que teño un pouco de teima con estas verduras. Sempre me molestaron os feixós que teñen un pouco de pau. Sabes, cando empezan a endurecer un pouco, que xa non están na súa hora, non? Como se diría. Pero neste caso, se me descuido, casi os como cruz. Vale? Sí, simplemente un salteadiño, un tal, entón, vou nos meter aquí, 2-3 minutos, nada máis, eso é, movos un pouco, sen sal, sen nada, vámonos rostrir despois. E o que fago é o seguinte, deixo aquí un anaquiño, voume quedar cortando tamén nesta cabaciña, mirade, a cabaciña sí que é certo, podería tamén metela aquí o vapor, pero non me parece interesante porque é demasiado branda. E co tempo de cocción é diferente. Totalmente diferente. Entón, esta ímola rustrir directamente con esas verduras xa vaporizadas, metelo aí cun pouco de polo e despois xa imos montar todo. Así que deixademe aquí con Lidia un anaquiño de nada, facendo un pouco de, uns cadadeños pequeños ben bonitos, isto 5 minutos máis e esperamos que isto amorne un pouco, que isto corte e sobre todo esos 25 minutos 30 que lle pode quedar esas batatas dentro de un chisquili-chasqui. Estamos aquí, xa veredes. Ai non, xa veredes.
ta, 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 ta. É moito mellor tararexar. Verdad que sí? Se tararexas nunca te equivocas. Vale, mirad o que temos por aquí. Lidia, repasiño rápido, vale? Que ainda quero que me digas máis cousas. Mirade, o que está aquí é ese polo. Perfecto. Imos facer o seguinte. Primeiro, lavar un pouco as maus esta historia. Piquei o polo. Neste caso, unha peituga, podría ser calquera outra parte, xa vos dixen antes. Ben finiño, ben bonito, porque ao final non é máis que unha zaragallada que temos que ter dentro desa batata. Batata que temos aí, ben cocidiña, xa veredes, arrugadiña. Porque claro, vai minguando, vai como... Ten moita auga. Confeitando, exactamente, vale? E a máis unha cousa que ahora quero que vexades. Vale, o primeiro, aquí, chisco desa pementa e dese sal para empezar a saltear. Mirade, é un chisco de sal. Por aquí. Moitas veces o do sal antes, despois, durante, dá un pouco igual, pero hai trucos, se queremos que deshidrate un pouco a auga, antes sempre, vale? Porque esa auga vai facer eso. Vale, mirade, aí, directamente, aquí, neste wok que teño ben quecido, pa dentro. E agora, bótolle un chisco, xa veredes, de aceitucho. Déixame coller por aí, veña, perfecto, grazas por limpar iso. Facemos un equipo maravilloso. Veña, e agora, un chisco de aceite. Aquí che vai, e empezamos a saltear un pouco esta peituga de polo. Veña, vale, aquí sempre o truco dos woks, das tixolas. Ben quecido o cu da nosa tixola, do noso wok. Se non cocemos, non rustrimos, vale? E outro dos trucos, moitas veces, se non tes un lumo potente como a min, é coller e directamente facer isto en 2 ou 3 tandas, porque se pos moita cantidade de polo a vez, o que faz é baixar a temperatura que acabas de subir, vale? Nós o que facemos é o seguinte, vale, temos ese polo xa a piques de selar, unha volta máis e temos as verduras, verdad? Que dixemos antes? Neste caso a cabaciña, pequena tamén, pa dentro desta maneira, vale? A cabaciña que non fixemos o vapor, por eso das texturas, as diferentes coccións. Cuidado con este cachiño por aquí. E agora, mirad o que tiñamos por aquí. Mira que cor, mira que festa. E non é outra cousa, xa ten ese toque un pouco de cocido, pero non tocou a auga. Pa dentro tamén, mirade. Ala, non che gusta, non me digas que non che gusta a zaragallada hoxe. A mí encántame. Oh, maravilla, vale. Se me pelas un par de allos, maravilloso, porque os allos non van para aquí, pero van para o yogur. Polo tanto, un chisco máis de aceite aquí. Mirade como vai a historia. Un chisco máis de aceite. Outro chisquiño de sal. Ben chuliño por aquí. E temos todo isto feito. Mirade, isto é nada. Empezar a menear un pouco con ese froito do amor, un pouco de musiquiña, lume arriba de todo, imos trapalleando, en un minuto isto está. E agora ensinovos unha cousa. Vale, ensayo por aquí. Isto xa por aquí. E mirade, xa non queima, xa non queima. Ben. Importantísimo nesta receita, nesta elaboración, o que fixemos agora, que é coller e ter isto no seu punto óptimo, vale? Isto está brandiño, brandiño. De feito, un punto menos de cocción tamén valería. E o que quero que vexades é exactamente esta historia. Collo este. Aquí. Mirade o caramelo que vos dixen. Ese azúcar sí que está aí. Ese azúcar que se mira. Porque a veces ensinar mola moito máis. Hai xente que di, por imitación entendo mellor, non? Os adestradores. Faino ti, cando o outro te... Mira, isto fai así. Non faino ti, non mo expliques. Co ollo vese moito. Apagamos o noso rustrido. Mirade que especie de almíbar saca. Vale, é exactamente un azúcar, macho. É un azúcar. Neste caso un almidón ou que sexa, pero... Ten un 4% de azúcar na súa composición, a batata. Vale, entonces, este coso, pues, o almidón. Pois ese almidón é isto o que fai esta especie de almíbar por aí. E o que fago eu é o seguinte, mirade. Corto así, e ides ver agora a textura desto. Mira, abro directamente e isto é como vou agora. É ancher. Vale, entendimos un pouco como vai agora o tema da zaragallada, porque isto é tan sinxelo. E deixas a tona, non? Claro, deixo a tona pódese comer, ademais xa nos dixo Lidia máis dunha vez que a tona ten moita fibra, e o que fago eu, déxame limpar as maus, é o seguinte, collo unha culler, vou coller tamén. Que é moi doada de quitar, ademais. Sí, a tona agora, se nos quixéramos quitar isto un pouco daqui para que vexades como vai, quito a tona cun pouco ca propia mao, con unha tesoira, co tal. Mirade, isto sai de contado, vale? Pero a min o que me interesa agora é que vexamos un pouco que é o que montamos, vale?
Que é isto? Sabes a que me está a recordar? Dime. A pan de pita. É que ten un toque así, vale. Nós o que facemos é o seguinte. Isto, é ti. E entonces, pa que fixeches toda... O yogur vai barnizar isto cun pouco dese queixo feta, porque o queixo feta tamén ten moito sal. Por eso aquí tampouco, moitas veces non nos pasamos con esas historias. Pois dicía a ver se era un guiño á gastronomía grega, porque ten o queixo feta, salsa de yogur, Vale, e a semella a pan de pita. O pan de... Bueno, ti ahora queres ver moitas similitudes, vale. Eu creo que vexades un Quedabas pouco ben, como home, vai. dicindo eso. Non, sí, que pasa co tema do tema Sí. A min moitas veces confundimos o tzatziki, non, que lle chaman ese tal, porque lle botalle cogombro, fresco, un pouco tal. Eu neste caso que estamos a xogar un pouco é, mirade, o que fago é o seguinte. Collo en ese propio yogur, sempre me gusta botar un toqueciño de allo. Aquí vai os gustos, non? Entón, o que fago é o seguinte. Se me cortas ese limonciño tamén vai para dentro, xa verás. E o que facemos pola nós... metade? Sí, perfecto. Eso vai un pouco de zume para aquí. Con este allo, eso é, perfecto. E vaime collemos chiles tamén eses. Porque hoxe, en vez de tzatziki, o que fago, eu que quero que vexades tamén moitas veces non ensinamos como facemos o noso emplatado, non? Que moitas veces hai que dar. Pois isto é tan sinxelo como facer o seguinte. A salsa está, vale? Deixamos por aquí. Este tipo de tal, poñémola aquí. Estamos a meterlle ben de sabor o noso yogur, a nosa salsa. Isto vai para todo o mundo. Se non queremos facer mayonesa, se non nos gusta, se temos moito cuidado co tema das temperaturas e do ovo, vale? É super importante que vexamos o seguinte. Déxame por aquí que teño un coador seguro, grande, pequeno, váleme este. O que fago é isto. Un pouco de zume, mirade. Poño isto polas pepiñas, simplemente. Vale, temos eso, aí. Aí che vai, perfecto. Poñemos por aí. E collemos este polvo de chile, un chisquiño de sal e un chisquiño de aceite. E mirade que rapidamente, nin mayonesa, nin historias, nos o que fixemos, espera que limpo aquí, e se miña boa nunca di nada. Eu voulle botar outro allo despois, pero nos o que facemos é isto. Non é así que pican chiqui. Exactamente, pero a ti sei que che gusta. Entonces, nos, a Lidia máis eu tamén cociñamos para nós, Agora motemos un pouquichiño de sal e imos probando. O que me falta a min é cortar un pouco dese verde, vale? En este caso, isto que vai ser é esa salsiña, mirade, que imos perfectamente mergullar. Isto se tivera un cunco máis grande tamén valería. Pero o que facemos é isto tan tranquilamente, mirade, coller isto e o queixo por riba, así, que dices, e como vas? Mirade, un pouco de queixo así, por arriba, para dar ese toque grego, como dis ti, de sabor. E agora, un pouco de perexil e un pouco de yogur, mau sucia así, pero canto sabor na batata do amor. Veña, chisquilichasqui, estamos emplatando acabando o peixe, xa verades. Hoxe cociñamos patacas doces recheas. Comezamos poñendo as patacas doces nunha bandexa para enfornar a 180 graus uns 40 minutos. Mentres, picamos os pementos para facer o vapor xunto cos feixós verdes, ao mesmo tempo que cortamos a peituga de polo e salpementamos para saltear nun wok e logo incorporar as verduras vaporizadas xunto coa cabaciña. Chega o momento de encher as batatas abertas á metade co rustrido de verduras e polo, cun pouco de queixo feta, empratando xunto coa salsa de yogur mesturada con zume de limón, cayena moída, allo relado, sal, aceite e un pouco de perexil picado por riba para comezar a papar. Bule, bule, bule! Bule que temos hoxe batata rechea cun pouquiño de todo, pero sobre todo rechea de amor, Mira, escoitade unha cousa, batata no forno, 40 minutos máis ou menos. Vai ben así, como collendo ese gustoso sabor que ten a batata ben doce e despois, con ese rustrido rápido, que con un truquiño de nada, que é vapor, por ese pemento sacámoslle tamén un pouco de sabor, ese queixo e esa salsa de yogur que iba a esparexar un pouco así por riba, pero dixen, non que está moi bonito porque son as batatas recheas do Estachevo. Aburiño! Isto é como para cea, que van ben. Ai, amiga.